Estaban 6, 7, 8 pozos feitos nos terrenos do Lindano, pozos feitos no Lindano, ou facer pozos para o suministro de auga no interior dunha urbanización onde sabían positivamente que había Lindano, eu creo que é un atentado contra a saúde pública. Hoxe sou un home de 69 anos e teño un problema intestinal, coido que non é grave que é cancerígeno, pero hoxe é asimilable, se estirpe se pode proceder, pero teño un problema intestinal. Eu me pregunto, pode ser o de Lindano? No. Pode ser o de Lindano? Quizás sí. Quizás sí. O lindano é un composto altamente tóxico por ingestión tanto de alimentos como de auga ou outros líquidos contaminados por contacto ou por inhalación. A Organización Mundial da Saúde o clasifica como cancerígeno para os seres humanos dentro do grupo 1, o que quere dicir que está avalado por estudos científicos. Ademais, actúa como disruptor endocrino, interferindo no normal funcionamento das hormonas esteroideas, o que pode causar efectos tan dispares como infertilidade en homes e mulleres e tamén, por exemplo, malformacións de feto. O río Louro ten uns niveis de lindano 10 veces superiores ao permitido pola legislación e xa se detectou tamén no río Miño. Por iso, o que pense que este é un problema localizado duns veciños do Porriño está moi equivocado. Este é un problema global que nos afecta a todos e esperamos que as autoridades sanitarias actúen o máis rápido posible para tallalo. Entre los años 40 y casi los 70, la planta de producción de residuos de Lindano utilizó esta zona para depositar los residuos, donde ahora se ha tapado, pero encima están las viviendas, los colegios, centro de la tercera edad, encima de todos estos residuos. Se ha tapado, hay filtraciones y hay veneno. El problema, el caso es que no está localizado solamente aquí. O sea, se permitió, incluso se incentivó que los vecinos se llevasen el lindano para tapar caminos y cubrir distintas zonas de sus propiedades. Con lo cual el problema está extendido ahora por todo Porriño, Mos y quién sabe dónde más. Eu me pregunto, aquí estaba sabido polos biólogos e por técnicos e por a administración de que había veneno. En donde coño estaban os ollos dos biólogos, dos políticos, da administración, que non vían que se estaba levando de aquí veneno a repartir por outros sitios? Pa onde estaban mirando? Pois non dicían nada, que levaban para tapar, pois changas, coño, pois non pode levar usted porque está veneno. Pero claro, non conviña que se descubrera. Houve xa outra, digamos, revolta como esta, fai así como 15 anos. A prensa empezou a publicar, puxeron as viviendas destas como inhabitables. Entonces, os nosos buzós se ateigaron das inmobiliarias de Salceda, Salvaterra de Miño, Tui, que nos marchásemos de aquí. Pensámoslo moito, son entero deseo, antes que envenenarse é mellor marcharse. Pero nos pararon os pés. A donde van ustedes, ora que teñen pagado e firmado? Como nos vamos de aquí sin pagar? Non houve forma e aquí continuamos. Por encima do problema sanitario que podemos ter en riba, temos outro económico que calqueira que queira vender un piso hoxe na urbanización, sobre todo na fase 5, que é onde máis centralizado está o lindano. É que eu penso que queres te meter aquí? Dice, non, voume para debaixo da vía do tren. Ten un coste cero. O parque este que lle quedou o parque, como nombro o parque do Lindano, estuvo cerrado non sei canto tempo, que eu claro, fai moito tempo, e non me acordo canto tempo estuvo cerrado, cunhas vallas de aluminio, eu que sei, debían ter 4 ou 5 metros, non había acceso de mirar aquí adentro nin pa nada. Por que? Que se escondía aquí para ter que levantar semejante vallado? Nunca puxemos a ver, se formaron varias comisións, se estudiaba, se facían plataformas, eu participei, traballaba na Citroën, e un día me dicen, coño, ti podes vir de noite a ver como salen os camións para Cerceda, e tomalles a matrícula. Bueno, pois viñen mañana noites a tomar matrículas para os camións que se vían para Cerceda, pero un día un compañeiro das comisións me dice, con isto non facemos nada.
temos que seguir os camións a Cerceda, a ver se levan dentro o lindano ou van vacíos e o lindano que dai. Entonces un día estábamos dispostos a ir seguir os camións a Cerceda. Éramos, eu que sei, alrededor de veciños. O día seguinte, os 2 días seguintes, en vez de 10 xa aparecen 5. E os 2 outros días, 2. Entre eles, un era eu. Xa non podemos ir porque xa se desfixo a plataforma reivindicativa porque compraron montadas. Alguén xa estaba ben colocado, ben situado, e aquí borrón e cuenta nova. Fixemos unha visita ao Concello, unha representante de veciños. E nos Concellos nos dixeron cousas tan, non sei que calificativo eu podo buscar, pero tan descoordinadas como que a auga era perfectamente potable e senón tamén a había a vender en botellas nos supermercados. A callar. Ben, hasta a introducción que eu quería facer do que pasou en Torneiros, o lindano xa estaba, pero facer un antecedente da historia destas viviendas que nunca deberon nin concebirse. Había que saber quen tuveron a responsabilidade de facer isto e, bueno, se hai algo en juicialos, pois poder juicialo. Son Pedro Campo, voceiro de Usón no Concello de O Porriño. Estou aquí no histórico coñecido popularmente como edificio Lindano, ao lado do Parque do Lindano. Como sabedes, o tema do Lindano de Porriño é un tema que levamos sufrindo dende os anos 40, que saiu a luz nos anos 90 e tomáronse algunhas medidas que foron insuficientes e que agora volve a salir a luz despois das obras de saneamento no barrio de Pereira Contrasto. Cando se fan as obras de saneamento, se remove esa terra, aparece o lindano que estaba aí e que afecta aos veciños e, polo tanto, comenzan estos a notar os efectos, a levar as súas queixas ao Concello e o Concello nun primeiro momento pide que non se alerte, pide un primeiro momento que non saia, pero entre a Xunta eles o caso é que ao final sae a luz. Nos o que dicimos sobre este tema é que o lindano que aparece ahora, sin embargo, un problema que leva aí, que está afectando a Porriño dende hai moitísimo tempo e que, polo tanto, hai que aproveitar este momento tamén para que, a ver se de unha vez as administracións fan o que nunca fixeron, que era tomar as medidas de protección da saúde dos veciños e veciñas do Porriño e do medio ambiente, e non imos a parar nin a esgotar, vamos a esgotar todas as vías a nosa disposición para que as administracións asuman o seu deber, porque é un deber inexcusable da administración protexer a saúde. Absolutamente nada. Fai mes e medio que apareceu o lindano nos camiños cando se fixo unha obra de mantemento hidráulico, pero que os edificios levan dende o ano 75 sobre os residuos. É coñecido por todos vostedes. A fase 3, a fase 5 se fixeron edificios despois de que sabía que había lindano. E vostedes que fixeron? Nin siquiera dentro deste mes e medio tomaron ningún tipo de medida. O persoal sanitario non sabe absolutamente nada do que ten que facer. Aos veciños non se está atendendo de unha maneira específica. Non hai ningún tipo de protocolo. Vostede debería estar ali todos os días. Nos o que fixemos, aparte de poñernos e estar en comunicación con Ecologistas en Acción, sobre todo con Ecologistas en Acción de Euskadi, pois é asesorar aos veciños. Fixemos unha xornada no Porriño de asesoramento, onde dous compañeros de Euskadi nos contaron as súas experiencias, porque levan moito tempo loitando con este. Tamén levamos o tema a Fiscalía, porque pensamos que hai responsabilidades, é obvio, hai responsabilidades sobre estos verquidos, hai responsabilidades tamén das administracións que non actuaron. E tamén o levamos a Valedora do Pobo,
pois pensamos que a indefensión que sufriron os veciños e veciñas que están soportando este edificio, sen ir máis lonxe, os edificios que están aquí están sobre o lindano, moitos sitios no Porriño están sobre o lindano, e a administración non pode escudarse nin pode dirimir a súa responsabilidade, polo tanto non esgotamos estas vías. Agora constituíse estes días a plataforma antilindano de Porriño, nos imos estar colaborando con esta plataforma e desde logo estar para non deixar que volva a pasar como pasou nos anos 90, que pretendeu cubrirse como se cubría aquí o lindano e deixar aos veciños outra vez desprotegidos. Non me gustaría terminar sin facer un chamamento ao vecindario para que se involucre no tema. Está en xogo a salud nosa, a nosa ao mellor xa está difícil de solucionar, pero temos netos e fillos criados aquí e seguiremos tendo. Por favor, que o vecindario se involucre no tema. É unha cuestión de saúde,